Benvidos ao programa número 3 de Tabeai o Lé. Eu son Lea e o meu compañeiro Manu. En este terceiro programa imos recomendar libros. E imos recomendalos, pero o meu compañeiro Manu vai recomendalo, pero non con libro nas mans. E que libro os recomendas? Eu recomendo vos Busca los piratas. Por que? Porque é de encontrar cousas, e eso a min pareceme moi divertido. E cual é que tu parte favorita? É nesta, porque tiranse de cabeza. É tan louco, tan chiribís. Manu, cal é o teu libro favorito? Coelliño Blanco. Por que? Porque Coelliño Blanco cierra a puerta. Cal é a túa páxina favorita, aínda que non o teñas aquí? É a cabra. Na que sale a cabra? Sí. Cando se vai? Ou Sí. cando ven? Que cuando ven. Cando cerra a porta, non? E agora despedímonos deste terceiro programa e ata a próxima.